El presidente de la Diputación de Urense, Manuel Baltar, avanzó y las medidas que aprobará el Pleno de la Corporación Provincial en sesión extraordinaria el próximo 29 de abril. Acciones para las que la institución destinará más de 8,2 millones de euros. Medidas que tienen como objetivo poner en marcha nuevas iniciativas para hacer frente a la crisis sanitaria, social y económica del COVID-19 en la provincia de Urense. Convoqué pleno extraordinario. da Corporación para o 29 de abril, hoxe Benres, e as medidas que contempla pois pasan en primeiro lugar porque alcaldes e alcaldesas da provincia entendan que este non é o momento das obras. Hai que deixalas nun segundo lugar, hai que priorizar e focalizar o investimento, neste caso social, nas personas e, sobre todo, naqueles que xeneran emprego e riqueza na provincia, nos autónomos e nas PEMES. Por iso vamos a levar medidas como un plan de axuda aos autónomos, aqueles que tiveron que pechar a súa actividade con axudas directas. Tamén pensamos nun plan de axudas e medidas para aquelas eh, aqueles traballadores despedidos ou que están nun ERTE, e tamén axudas e medidas de apoio económico para as PEMES. Son compatibles eh, todas elas co plan empregou dous que destinará a todos os concellos da provincia unha cantidade económica para que poidan facer contratacións, porque o emprego vai resentir e os concellos teñen que seguir liderando o territorio e tamén contempla esta medida que aprobaremos no pleno do día 29 unha serie de convenios pois, pues, coa Confederación Empresarial de Ourense, coa Federación de Comercio para poñer en marcha unha plataforma online de venta exclusivamente eh, provincial para mercar no comercio local, no comercio provincial, no comercio de proximidade. Colexo de Economistas tamén vai a ter unha cantidad de froito dun convenio para poñer en marcha unha ventanilla única empresarial para asesoramento a todas as empresas, pequenas empresas e autónomos da provincia. Tamén falamos de colaboración co Colexo de Psicólogos e mesmo co Colexo de Enxeñeiros en Informática para eh, explotar as posibilidades do teletraballo que durante este tempo as empresas tamén fixeron eh, moito fincapénel. En el pleno tamén se dará luz verde a diferentes ayudas a entidades sociales que se suman a las ya concedidas en su día por la institución provincial. Tamén aprobaremos eh ayudas directas a determinadas entidades eh sociais, como pode ser As Panas, como pode ser a Fundación de disminuidos psíquicos da Comarca de Celanova ou a Fundación de disminuidos psíquicos da Comarca de Berín, de Monterrey e, por suposto, pois, faremos fincapé en colaboracións coa Xunta de Galicia e catro concellos da provincia para poñer en marcha infraestructuras sociosanitarias. Estamos falando do novo centro de saúde na Rúa, estamos falando da residencia da terceira idade, unha ampliación da de Porqueira, e estamos falando da residencia da terceira idade de Trasmiras, ou estamos falando tamén do centro de día en Ríos. Además de las medidas económicas, el presidente de la institución solicitará la aprobación en pleno de la declaración de luto oficial en la provincia A causa de los fallecimientos provocados por el coronavirus, cuya cifra total en Ourense asciende en este momento a 104 personas, la declaración de luto oficial se extenderá desde el día de su aprobación hasta el fin de la pandemia en la provincia Ourensana. Por otra parte, Manuel Baltar y el director de negocio institucional de Banca, Santiago Novoa, han suscrito hoy telemáticamente el lanzamiento del plan Reactivación Ourense. Una iniciativa que da continuidad y nuevo impulso al Plan Activamos Transforma Ourense, aplicado en los últimos años por ambas entidades para promover el desarrollo socioeconómico de la provincia a través de la concesión a diferentes colectivos de financiación en condiciones preferentes. Su principal novedad es la inclusión de un capítulo dedicado específicamente a paliar las consecuencias económicas de la crisis sanitaria del COVID-19 sobre las empresas y los autónomos ourensanos. A través de este plan, Abanca pone a disposición de sus beneficiarios diferentes productos financieros diseñados para dar respuesta a las necesidades de las familias, las pymes, los autónomos y las corporaciones locales.